Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Un dos entrevistados que tivemos foi Martiño Noriega. Sí. E pedimoslle que deixase unha pregunta para vostede. El di: como consegue defender o señor Bastos unha posición nacional galega e un apoio ao neoliberalismo e ao Partido Popular? Di el. Pregunta. Bueno, que é un nacionalista galego de dereitas. O sea, unha Galicia independiente vai gobernar o PP igual. Non, o sea, que Galicia sea independiente non quer dizer que a base social cambie de repente, o que aparezcan galegos novos, será a mesma xente que hai agora. Se a xente que hai agora vota polo PP, unha Galicia independiente, pues será como Irlanda, pues votará partidos de PP, non hai nada que impida todo isto. E despois, que Galicia independiente, ou que Galicia soberana, ou que Galicia autónoma, ou que Galicia federal quero? Pues, unha Galicia socialista ou unha Galicia neoliberal? Porque unha Galicia neoliberal. O sea, neoliberal. Eu non son neoliberal, exactamente. Son máis ben para neoliberal. Pero a idea é que eu quero unha Galicia capitalista, como Irlanda. Eu non quero ser así como Albania, nin un país nin como Cuba. Con todos os respetos, que eu non son antiimperialista, non me quero meter nos asuntos dele, pero vivir como en Cuba non quero. Aquí, os cubanos son soberanos que viven como queiran. Eu voto o traballo para que Galicia non sea así, que Galicia sea como Irlanda, que sea como Luxemburgo, que sea como Estonia, que son países do tamaño ou máis pequenos que Galicia, que xa nos superan en renta. Países bálticos xa nos superaron en renta. É vostede independentista? Eu creo que é unha posibilidade. A ver, non me preocupa moito. Me preocupa máis ben pois, que a sociedade galega se conserve e sigamos conservando o idioma, sigamos conservando nosa, agora que dicen a xente fina, convivencialidade, e esta forma de ser nós, e así eso me interesa. Ora, a independencia eu non veo mal que un pobo se independice, non sei porque hai unha especie de unión sagrada. Eu creo que é un concepto sacado da Iglesia Católica. A Iglesia Católica histórica horrorizaba o cisma, non? Que houbera división. E parece que o Estado moderno horroriza o cisma. Non sei por qué. Non sei por qué. Porque non... Quer dizer, nin a Chequia e Eslovaquia lle pasou nada por separarse. Estonia, Letonia e Lituania que están mellor agora ou cando estaban en Rusia. Non pasa nada. Irlanda está mellor agora ou cando estaba con Inglaterra. A máis aí é fácil de comparar. Porque hai unha Irlanda que quedou en Inglaterra e unha Irlanda que marchou. Iso non quere dicir que odies os demais, nin que teñes que pelearte cos demais. Simplemente, incluso, pode haber unha nación dividida en varios estados. Porque esa idea de que hai un estado que ten que atravesar unha nación tamén é unha idea tamén decimonónica. Alemania de principios do século XIX era unha Alemania dividida en 30 ou 40 unidades políticas, pero eran igual de alemanas que agora, Schiller, Goethe, non? Toda esta xente que escribían aqueles poetas, Heine, todos aqueles poetas, eran poetas alemáns, escribían en alemán, pero non había un estado alemán. Goethe era o ministro do interior de Weimar, se non lembro mal, tiñen 100 policías ás súas ordes, que eran o que chamaríamos un microestado, pero era un país relativamente próspero, pacífico e de unha elevadísima cultura, pero seguían sendo alemáns, pero porque ten que estar unido nun solo estado. Eso é unha cuestión que hai que discutir. Ora, isto que teño llevaría aos españoles? Non, ningún, non teño eu cuitas con eles, ni nada así polo estilo, non é unha cuestión dese estilo. Ora, si entendes que estando mellor solo, ou que sea, e a veces pode ser conveniente, é dicir, nas relacións humanas, cando dúas persoas discuten, pues se separan e xa está, unha parella, amigos, e non pasa nada, non hai por que chegar a violencia, se separan cada un paso a casa e non pasa nada. O problema é cando queren mantelos unidos pola forza. O sea, quere marcharse, que problema hai que se te rompe a ti se marcha? Non? Non veo eu ese terror ou así a calles e cesións. Como se pode mudar entón o declive de falantes en lingua galega? A ver, isto é un bello debate. Eu creo que usando a política non é a mellor forma. Ainda que pode ser unha, non? Pero non é a mellor forma. Eu creo que os galegos temos que aprender tamén a autoorganizarnos. Non só depender, digamos, de que o Estado nos proteja o idioma, sino montar asociacións de cosas como estamos facendo nós agora. Non depende de ninguna administración pública no colectivo, simplemente nos juntamos, falamos, damos unha conferencia, damos unha charla, intentamos falar o idioma e intentamos discutir estas cosas, ou escribimos, ou sea, non? Ou damos unha clase, ou así. Decir, non está o problema. Creo que tamén hai que empezar por a base, non esperar que o Estado proteja todo. O lingua galega resistiu moitos séculos sin Estado ningún. E hai que ver tamén entonces como se fixo. No teu artigo semanal de Nos Diario desta semana afirmabas que un revolucionario, que Mao dicía que un revolucionario sabe moverse como peixe no auga. Sí. É porque en Galicia
o Partido Popular parece moverse mellor Eso pola que- xente que o BNG, eso que intento o dicir. Partido... Primeiro que o PP ten un componente tamén certo, non é un partido nacionalista estricto, pero sí que é un partido así que conoce mellor o país, si queres chamarlle así. Porque un partido que ten forza nas cidades é un partido que ten forza no rural, ten nas cidades grandes, nas cidades pequenas, nas aldeas, e en todo o espacio do país. Entón, parece conocer mellor o país que conocen os nacionalistas. Os nacionalistas deberían conocer mellor o país. Sin criticar o que eles fixeron moito, que non estou aquí criticando para nada, que moitos fixeron e bastante máis do que fixen eu. Tamén hai que decirlo así. Traballaron e lutaron por moitas cosas. Pero a veces, como que non entenden o país e se apartan das formas, si queren máis tradicionais do país. Non se lle ve, por exemplo, na romería, non se lle ve así nos actos de... Eso que se criticaba esa cosa así, que non nos actos populares ou así, parece que están máis cómodos como noutro tipo de Unha ambientes. churrascada. Sí, nunha churrascada, parece que non lle gusta andar onde anda a xente popular, a xente que fala galego de verdade, porque ti vas ás romerías, vas ás festas ali ao Corpiño de Lalín, ou vas a sitios así, ali está, sendo así decimonónico, ali está o Folgueiste, si queres, está o espírito da nación ali, está o paisano que se comporta como se comportaba antes, que fala un galego perfecto, que ten a forma de ser ou de vida típica dun galego, que come como un galego, que se relaciona como un galego, non? E parece que nos sitios é onde máis falta. E parece que está preocupado por debates que son debates que veñen como importados, non? Sí, que total, queda moito para chegar a eso. Cativo iba por o laicismo, non vou meterme con o laicismo. A idea era de, bueno, o laicismo é unha cousa que ven de Francia e ven así, que son debates que hai por ali e así, e despois se copiaron en España. Pero parece que queres facer un modelo destes aquí, sin ter en conta que arrasa tamén con parte da tua historia. A historia dunha nación hai que tomar inteira, non podes coller así como te gusta a ti, non quitando as partes que te son progresistas e as que non son non te gusta. Esta nación está moi influída pola Iglesia Católica. Desde os símbolos, a toponimia, a antroponimia, todo está a ordenación do territorio en parroquias está moi influído. Vale, pois non te gustará, tes todo o dereito do mundo a que non te guste, pero non podes negalo. Parece como queres borrar unha parte do país, como se só houbera antiguamente irmandiños e cosas polo estilo, e os irmandiños non estiveran encardinados nunha sociedade. Non, parece que só colles o que te gusta, non? O mariscal Pardo de Cela, vas seleccionando e como se non houbera a Catedral de Santiago, se non houbera construído todo isto alrededor desto. E depois apunto outra cousa que a mí me chama a atención. Unha persona que cambia de religión, que abandona todo o pasado religioso con todo o seu dereito, moi probablemente non quede aí. Unha persona disposta a cambiar, cambia de todo, Non só cambia, abandona a religión, tamén abandona a lingua. Tamén, porque se podes ser modernos, vamos ser modernos de verdade. Non? Abandonas a lingua, abandonas a forma de ser, a forma de relacionarte, abandonas a... Pito, unha cosa que sempre me rutou moito é o botellón, non porque me parezca ben ou mal que os rapaces beban, a la eles, sino a forma. As nosas relacións máis bellas íbamos a bares, íbamos a cosas así. E agora parece que se xuntan como fan en Andalucía, porque Andalucía fai sol, aí é normal que se xunten así, que non chove pola noite, porque esa forma de reunión é propia de sitios calurosos, que fan notas calurosas, que poden xuntarse, pero aquí que pinta ese tipo de cousas, non? Pinta no sentido que entendo a lógica, pero non podía buscar outro tipo de fórmula, non? Parece que estás imitando sempre unha persona que perde as raíces, non as perde só na religión, que é unha cosa que pensas en ti, que vamos a acomodar, non, vas perder moitas máis cousas. Pode deberse ese tal ao citado autoodio que temos. É que temos moito autoodio e moitas veces os nacionalistas tamén o teñen. Porque parece que hai cosas do seu pasado como que renegan deles. E, bueno, a ver, toda nación ten aspectos oscuros. En Francia houve fascistas e bastante fascistas. En Alemania, en Italia foi... Podes criticalos, pero non os apartas da nación. Non, como que estos non son, sí que son. E ti tamén tes aspectos que poden non gustarte, pois tes que dime son da nación e incorporalos e debatilos, pero non negalos. Non parece que como se quixera só que só é da nación as cousas boas, non? E a nación, como todas as nacións da Terra, temos cousas malas. E temos moitas cousas boas. E temos pasados, que son mellor que non son moi agradecidos, pero hai que asumilos tamén. O nacionalismo galego, se quere sobrevivir, necesita aprender das ideas libertarias, punto. O nacionalismo galego é profundamente estatólatra,
eu o vin moitísimo no días das letras galegas e no meu grado, que está moi tomado pola esquerda e queremos moita xente democrática. Non saben tomar iniciativa propia, realmente. Teñen moita política de seguir ao líder, como podemos ver con Carlos, que cando preguntou por os diferentes políticos o profesor Bastos, falaba por persoas específicas, por líderes, non por os períodos específicos que poden gustar o profesor, que foi ao que eu contestando. Outros sempre quería poñer, o de as letras galegas, vin a nova escola galega, pedirlle á Xunta que impulse o galego, pero dende que existe unha autonomía propia galega e cando entrou a decadencia do idioma galego na sociedade. Eso é o que quería recordarlle máis a Carlos, unha cosa, que él necesita ser libertario para poder continuar con o idioma galego. No, a ver, algo de razón tes, home, non sei a que se debe, pero eu fui unha das primeiras xeracións que estudiou algo de galego, non siquiera estudiei galego, estudiei unha asignatura de galego optativa que había daquela, e fui das primeiras xeracións, pero falaban máis galego que agora. Digo en serio. Sí, non básicos autores clásicos do galeguismo. En Castelao de Risco parecía imposible chegar a la situación de casi extinción do galego mismo. Si non, pero digo, ainda estando mal e con pouca escola, hai moita máis escola que cando había eu. O sea, hai moito máis galego, infinitamente máis galego na escola que cando estudiaba eu. Porque, pues algo tendría que mellorar, non? Pues parece que ao revés, parece que vai todo para baixo. E despois, en cuanto ao nacionalismo galego, é unha cosa que digo, que referentes temos? Os galeguistas vellos dicían, vamos a mirar para Irlanda, vamos a mirar para Dinamarca, vamos a mirar para tal, vamos a ter un referente pues, de países que queremos imitar ou así que... Claro que son independientes que lles vai ben. E non que referentes temos. Claro, que iso é o problema. Ti podes vender unha sociedade como modelo, non sei, con todos os respetos, repito que eu non me meto nos países, nosotros intento non meter. Pois pensa que os galegos queren viver como en Cuba. Pensa que os aliados dos galegos son os venezolanos. Además, incluso desde unha óptica nacionalista. É dicir, Galicia pode apoiar a Cuba, pero en caso de algún tipo de hipotético de conflito secesionista, así, Cuba non vai apoiar a Galicia. Eso teño claro. Que? Apoiar a España. Eso non teño eu casi a menor dúbida. Entón digo, que estrategia estamos a seguir? Non digo eu que están no seu dereito, que non tampouco son quen de criticar, repito, a xente que fixo moito máis do que fixen eu nunca. Con todo o respeto que lles teño. Yo, por ejemplo, me veo en una situación en la que cuando yo era pequeña, con mis amigos en el colegio siempre hablé en gallego y con mis amigos de toda la vida hablo en gallego. Pero, por ejemplo, mi abuelo me decía, si tú en casa hablas en castellano, no hables en gallego con los demás. Entonces no sé si es igual, ese complejo arrastrado de la época franquista, o igual es que mi abuelo era un poco así de su manera. Pero sí que yo empezaba a hablar con mis amigos y con todos en gallego y solamente hablaba en castellano en casa. Y como que desde mi casa me decían que no a esa nueva vertiente que yo estaba teniendo. Entonces tampoco... É que é un tema complexo. Se mezclan presuizos, se mezclan certos elementos de clase ou de clase percibida ou como que para ascender socialmente ahora en galego. Pois eu insisto moito. Galiza, eu creo que prosperará. Eu son reintegracionista tamén, non? Pero aparte desto, este outro debate. Cando dicen que o galego é como corso, o galego é como córnico, vamos a ver. A miña lingua, por menos, eu entendo que é o portugués. O galego portugués, chámanlle así. E se queres unha variante arcaica de portugués. Pero tan diferente, por exemplo, como pode ser un de Honduras con un señor de Jaén, por exemplo. Os dous falan castellano, pero se os ves son distintos. Pois eu entendo que falo o mesmo idioma que eles. E esa é a primeira cousa mental que hai que ter, non? Pero despois outro aspecto. Galiza prospera se Galiza é rica. Se os galegos non teñen que emigrar, se os galegos se convirten nunha sociedade próspera e así, eso eleva tamén moito a autoestima. Non? Estamos sempre, claro, buscando referentes que son pobres ou sempre... Además, o discurso nacionalismo galego moitas veces, creo que por unha estrategia errada no seu momento, sempre fomos colonizados, sempre fomos asoballados, sempre os españois tal, nos asoballaron, o gran capital, non sei que, sempre todos nos chuchan. Entón, que quere ser deso? É moi derrotista. É moi derrotista, pero que non é un modelo. É dicir, que rapaz, o sea, quere ser dun pobo que sempre 500 anos colonizado polos castellanos, 500 anos ahora polas multinacionais, despois polo gran capital yanqui. O sea, nunca fomos nada. Se lees a prensa nacionalista ou lees sempre soballados, sempre nos chuchan, sempre nos roupan, estamos peor que non. Entón, quen quere ser desto? Está que dicir, mira, somos unha nación próspera do primeiro mundo,
En moitos aspectos temos máis renta que moitas zonas de Europa, nos foi relativamente ben. Eu creo que foi en Galiza, non teño datos na man, me gustaría contestar. Eu creo que nos últimos 50 ou 60 anos foi das zonas do mundo que máis medrou. E non estou falando de broma. Non teño datos na man. Galiza, por exemplo, en 1900 tiña mitade de renta que Cataluña. Os dous medraron en 100 anos. Galicia proporcionalmente medrou máis que Cataluña. E pasou de ser unha das zonas máis pobres de España está casi nunha renta media de España. Pois son 60, 70 anos, nos últimos 40 anos, foi medrando, parece que lentamente, e iso non parece que nunca o pomos en valor, parece que estamos facendo co discurso do século XIX, non? Así como un señor con un chistera, un sindo así a vaca galega, e esas cosas así que, non? Como os dibuxos de Castelao, non? Que estaban ben para a súa época, pero en día xa non é así, Galicia ten multinacionais. Vos non tedes nada que envidiar en besar a un estudiante de outro país, nada. Digo que eu teño viaxado, nada. Tedes os mesmos medios técnicos, a educación, vos así queredes é moi boa, etc. Non tedes os mesmos coches que teñen eles, teñen os teléfonos, o mesmo tipo de teléfono móvil, vestides igual, o sea, non, pode ser un pouquinho máis ricos en algunhas cosas, pero non vais pensar que hai grandes diferencias. Na forma de vida ou cosas polo estilo. Pero nunca se pon así en valor, sempre está, non sei que, colonizado. Pero quen quere estar un pouco colonizado?